Boas tardes, Allariz. Moitísimas grazas por estar aquí. Benvidos á terceira edición da Pasarela Solidaria Allariz. Eu son Elena Varela, seguramente moitos de vos xa me coñecedes, son de aquí, de Allariz. Estou encantadísima de presentar esta gala, que é unha gala moi especial, porque hoxe está dedicada a dúas mulleres que, desgraciadamente, xa non están con nós. Estou falando de Elena Alonso, que nos contou na pasada edición a súa loita co cancro, cunha valentía, unha fortaleza insuperables, e tamén a Marina Cristóbal, que na pasada edición desfilou con moita ilusión e moita dor por mor do sarcoma. Un aplauso para elas. Hai que seguir traballando e apoiando a investigación. E agora comezamos xa cos agradecementos. Queremos agradecer a nova xerencia do hotel pola súa confianza, por deixarnos este espazo como ano pasado e o anterior, e que podamos seguir con este proxecto tan fermoso. Un aplauso para eles. E un aplauso tamén para Elena Aramburu e Anabel, del Tocador de Anabel, polo seu traballo de perruquería e maquillaxe. Aquí están con nós, un forte aplauso. Moitas grazas. Para levar a cabo este proxecto necesitamos a colaboración e tamén o patrocinio de moitas persoas e moitas marcas. Entón, vou dar paso a citalos por orde cronolóxico. No cartel, a imprenta, que foi o que se encargou de facer este cartel. Alan Pérez, o fotógrafo da gala. Aula F, Autoescola Allariz, Caixa Rural, Concello Allariz, Contempo, o DJ, que agora non está, pero estará. Dual R System, que foron os que fixeron a páxina web. No maquillaxe, el Tocador de Anabel. Estrella Vermella, Fío de Liño, Floristería Margarida. G-Shop, Gusi do Marco na retransmisión e no son YouTube. Héctor Taxi, na perruquería Elen Aramburu. Hotel Eurostar, Osi Gourmet, Pitucas, Punto e a parte, Teresa Quintana Atelier, Trapiños Home Muller e Vagalume. Un forte aplauso para todos eles e para vos, público. Moitas grazas. Nesta edición veremos os desfiles con maquillaxe del Tocador de Anabel, peiteado de Elen Aramburu e complementos de Miss Lía. Desfilarán Anxiños, Bambi, Atmósfera Sport, Xogo de Fíos, Sneakers número 2, Aula F, Ecobiosa, Mamá Sara, Madejas Tejerlo, Teresa Quintana Atelier e Andrade. Agradecemento tamén aos músicos e músicas, os alumnos da Escola de Música de Allariz e tamén as nenas da Escola Valladere, que veñen de recibir un premio no Festival de Cartagena. Moitas grazas. E xa hai novidades, este ano hai novidades, porque temos sorteos presenciais e en liña. Hai moito barullo por aí. Non tiredes as rifas e estade atentos ás redes onde publicaremos os números dos sorteos en liña a partir do sábado 16, é dicir, a partir de mañá. Os agasallos correrán a cargo de Aira das Letras, a Mariñeta, Anxiños, as Coruxas, Bambi, Valladere, Beleza, Calzados Costa, Concello de Allariz, Contempo, Ecobiocha, Electrodomésticos Rachela, el Tocador de Anabel, Fío de Liño, que sortea unha cea para 2 persoas, entre aquelas que fagan unha foto e etiqueten a Pasarela, a Fío de Liño e a Teresa Quintana Atelier. Madejas Tejerlo, Mara Collection, Maribí Iglesias, Miss Lía,
Oca Grande Hotel, Óptica Alaricana, Osi Gourmet, O Xardín Restaurante, Pastelería Moli, Punto e Aparte, Rosi Manicurista, Snickers número 2, Trapiños Allariz, Trapiños Home e Muller, Xogo de Fíos, Xurga, Teresa Quintana Atelier, que sortea un vale de 100 euros entre as persoas que fagan unha foto no fotocall, a suban ás redes e etiqueten a Pasarela, a Fío de Liño e a Teresa Quintana Atelier. E agora comezamos xa co primeiro bloque de sorteos. Entón, que levante a man quen ven aquí por primeira vez. Uau! Podes vir ti, por favor? Como te chamas? Cristina. Vale, pois va a ser a encargada de remexer na urna. A urna, por favor, xa está. Moi ben. Remexe aí, mira para o público e saca un número. O número é 1068. 1068. 1068. 1068. Alguén ten ese número? Moi ben, veña para aquí. Moi ben, xa temos gañadora do primeiro agasallo de Trapiños Home e Muller. Entrega a organización. Ah, que ben, Moi ben. Agora imos co segundo número. Moi ben. O número seguinte premiado é 1454. 1454. 1454. Alguén ten o número 1454? Ninguén? Pois imos sacar outro número. Este vai... Ah, moi ben, moi ben. Moi ben, un aplauso para ela. Outro agasallo de Trapiños Home e Muller. Entrega a organización. Outro número, por favor. O seguinte número do sorteo é 1794. 1794. 1794. 1794. Alguén ten este número? Mirade ben. Ninguén? Vai para a papeleira. Pode sacar outro, sí? Moi ben. 1173. 1173. 1173. Alguén ten este número? Moi ben. Un forte aplauso. Un agasallo de Pastelería Moli. Entrega Romi. Está por aquí Romi? Non está? Pois o entrega a organización. Moitísimas grazas. Seguinte número. Tamén un agasallo de Pastelería Moli. E o número é 1790. 1790. 1790. Alguén ten o número 1790? Ti? Non? 1790... Ah, o seguinte, non, pero non vale. Veña, pois vai para a basura. Outro máis. 2185. 2185. 2185. Alguén ten este número? Non? Bueno, pois outra vez a remexer. Mala sorte. Seguinte número, 1702. 1702. 1702. 1702. Nada? Bueno, pois outra vez. A ver... Non? 1011.
1011. 1011. A ver, este número, moi ben. Moi ben, un aplauso para ela. Leva un agasallo de pastelería Moli. Entrega a organización, moitas grazas. Imos sacar o seguinte número. Esta vez o agasallo corre a cargo de Xurga. Este é o 589. 589. 589. Ten a alguén o 589? 589. Parece que non. Imos sacar outro... Sí? Moi ben. Un forte aplauso para ela. Agasallo de Xurga. Entrega a Cris, non a organización. Moi ben, aí pode... Outro vale que corre a cargo de Xurga e o número é 370, un número bastante baixiño. 370. Sí? Moi ben. Imos outra vez a sacar outro número. Remexe outra vez porque sacou 2. Sí? Moi ben. Este é 1208. 1208. Alguén ten o 1208? Non? 1208. Pois remexemos outra vez. Esta vez o agasallo é de Bambi. 2301. 2301. 2301. Nada. Pois outra vez. A ver se esta vez hai sorte. 1462. 1462. 1462. 1462. Nada. Veña outra vez. Ah, sí? Ah, sí? Moi ben, un forte aplauso. Fai a entrega á organización. Un agasallo de Bambi. E seguimos co sorteo. Este agasallo corre a cargo da pastelería Osi. Aquí pasa algo. Que pasou? 2301. Espera un momento. 2301. Dixen eu 2301. 2301, efectivamente. Si, dixeno antes, si. Si, pois, tócalle. Entón, o seguinte, o que dixéramos antes, é o 1462. 1462? Non? Ninguén? 1462? Estade atentos caos números das rifas. 1462? Nada. Si, o que tiñamos. 2182. 2182. Moi ben, un forte aplauso. Leva un vale para clases de baile Valladere. Entrega Vera. Moi ben, vaya regalazo. Onde está? Moi ben. Outro máis. Imos xa. Non xa está. O seguinte para os 1335. 1335. 1335.
Alguén ten un... Paco, telo ti? Toma. Paco, levas unha chea de pasteles? É o meu cuñado. E agora, por último... Carai! E agora, por último, o Concello de Allariz, un vale para gastar no comercio. 1886. 1886. 1886. Alguén ten este número? 1886. Ninguén? Ninguén, pois, sacamos outro número. Veña, o último número do primeiro bloque do sorteo. 95. 95. Alguén ten o 95? Sí? Moi ben, un aplauso para ela. Un aplauso para ela. Entrega a Cristina, a nosa alcaldesa. Un forte aplauso. Moi ben, e seguimos ca pasarela. Moitísimas grazas. E agora, un momento moi especial porque van a actuar as alumnas da Escola de Danza Valladere. Teñen unha peza que eu vin antes o ensaio maravillosa. Un forte aplauso para todas elas.
E agora xa chega o momento dos desfiles. Comezamos, están xa preparados? Sí? Comezamos co desfile de Anxiños. Que deporte practicas? Pois en Anxiños axudámosche co vestiario máis axeitado para os máis cativos. Un forte aplauso para eles. Desfilan Inés, Malen, Nadia, Nerea, Sara, Sofía, Uxía e Xiana. E ao piano, Hugo Costa co tema Piratas del Caribe de Hans Zimmer. Un forte aplauso para ele. Penso que as nenas están esperando pola foto, agardando pola foto, aí ven. Moi ben. Moitísimas grazas. E agora imos co segundo desfile, Bambi. En Bambi Moda Infantil vestimos os máis cativos no seu día a día e tamén nos eventos máis especiais. Pezas que nos acompañan nas súas lembranzas. Podedes pasar xa.
Desfilan Alía, Ángela, Carla, Carlota, Dani, Martín, Nadia e Nora. O piano, Cecilia Vila, co tema Sonatina de las Amapolas, de Abril. E seguimos co terceiro desfile da tarde. Atmósfera Sport. Prendas casual, desenfadadas, cómodas e sinxelas de levar. O estilismo para todos os días. Un forte aplauso para elas. Desfilan Alexis Pavas, Cris Pérez, Diana, Laura, Lucía, Luz Lama, Sandra Campo e Sara Quiroga. E un aplauso tamén para Naya Fidalgo, co tema Faded, de Alan Walker.
Moi ben, moitas grazas. Ben, isto vai rapidiño. Imos agora co segundo bloque do sorteo. Alguén de aquí ven obrigado pola súa parella? A ver. Algún hai? Hai? Quen? Que veña para aquí. Ven para aquí. Hola, que tal? Como te chamas? Diego. E que che dixeron para que viñeras? Que che ofreceron? Era sí ou sí. Non había excusa, entón. Non había excusa, non había excusa. Vamos aquí a traballar un pouquiño, voute por aquí a remexer. Non mires para a urna, mira para o público mentre remexes, vale? Comezamos co primeiro sorteo, que corre a cargo de Aira das Letras. Imos aí. 1035. Quen ten o 1035? Uau, moi ben. Un aplauso. Entrega a organización. Non estará por aquí a Margarita? Marga, ven aquí a entregar o premio. Veña, e fainos un desfile de paso. Non te pares moito. Moi ben, un aplauso para a Margarita tamén. Outro número. Agora imos sacar o seguinte número, que corre a cargo a agasallo de Rosibay Niles. 287. 287. 287. Moi ben, un aplauso. O terceiro agasallo corre a cargo de Calzados Costa. O número premiado, imos ver, o 143. 143. 143, alguén ten o 143? Ninguén ten o 143? Non? Pois sacamos outro. 597. 597. Quen ten o 597? 597. 597. Moi ben, un forte aplauso. Un forte aplauso para ela. Entrega a organización. É un agasallo de Calzados Costa. E agora o seguinte premio que corre a cargo de Oca Gran Hotel. Número 1566. 1566. 1566. 1566. Non hai ninguén que teña este número? 1566. Non? Pois collemos outro. Este número é o 220. 220. 220. Ninguén ten este número. 220, un número ben bonito. Un aplauso para él. Entrega Maike, non sei se está aquí, senón o entrega a organización. Moi ben, moi ben. Pois entrega a organización, sí? E agora seguimos co agasallo de As Curuxas.
Número 330, este tamén é bonito, 330. 330. Alguén ten este número? 330. Non? 330. 330. Ninguén? Pois collemos outro. 1985. 1985. 1985. Alguén ten este número? 1985. Sí? Moi ben, un aplauso. Ah, carai, mira, que sorte. Moi ben, un agasallo de As Coruxas. E agora seguimos co seguinte agasallo, electrodomésticos Rachela. O número é un número baixiño, 81. 81. 81. 81. Moi ben, un aplauso para ela. Electrodomésticos Rachela. Moi ben. Entrega a organización. O seguinte é de Mara Collection. Non sei se estará por aquí Silvia. O número é 1964. 1964. Moi ben. Aí está vindo por aquí a agasallada. Moi ben. E seguimos con outro agasallo de beleza. Entrega a organización. Vamos ver que número sacas. 2164. 2164. 2164. 2164. 2164, non? Ninguén? Pois sacamos outro. Este é 1073. 1073. 1073. 1073. Sí? Moi ben. Home, é o segundo premio para nai do Alberto. Que sorte. Moi ben. Agasallo, beleza. O seguinte premio vai a cargo de Miss Lía e o entrega Aldara. E o número é o premiado 114. 114, 114. 114, moi ben. Un aplauso. Moi ben. Non, mirou mal. Mirou mal. Non hai 114. Ímolo por na basura e sacamos outro número para o agasallo que corre a cargo de Miss Lía e o entrega Aldara. 1932. 1932. 1932. Alguén ten o 1932? Moi ben, por aí. Mira ben que sexa o número. 1932. Un forte aplauso para ela. E agora o último agasallo deste segundo bloque de sorteos do Concello de Allaricio. Entrega de novo Cristina. Hai que sacar o número. 138. 138, 138. 138. Moi ben, un aplauso.
Que ben. Entrega o premio Cristina, moi ben. E xa rematamos este segundo bloque de sorteos. Parabéns a todos os premiados e premiadas. E seguimos co seguinte desfile. Xogo de fíos. Estades preparadas? Adiante. Música. Lorena Quintas presenta unha parte do seu proxecto de superación persoal e creatividade a través do tacto. Un proxecto que pertence á artesanía de Galicia e que nos trae dende Outeiro de Laxe para darlle luz e cor a pezas de roupa. Hermosísimos os bordados. Desfilan Jenny, Lucía, Olga, Pati, Sheila, Sofía, Laura e Lucía Michimode. O piano Antón Fernández co tema Dolly String and Awakening. Awakening. Do este. Un aplauso para este rapaz tan lindo. Ben, que tal lo estades levando? Sí? Paise pesado? Aburrido? Non. Non? Canta xente hai aquí, hoxe? 300? Sí, por aí. Rosiña, que tal? Como andamos? A Rosiña tan guapa como sempre. Hai por aquí moita xente coñecida. E aquí temos, ainda non a vou entrevistar, pero temos a unha muller moi talentosa que se chama Ana Fernández Montes,
Hola, Ana. Hola, Elena. Ainda non a podo entrevistar, teño que facer tempo. Pero vou contar unha anécdota, xa que está aquí a súa prima Margarita. Cando éramos mociñas, estábamos no bar Orballo tomando algo, pois a Margarita e a nosa pandilla, a Margarita sempre dicía mirade, aquela luz ali, a todas horas, mirade aquela luz de ali, sabedes? É a miña prima Ana estudiando. E mirai, ou sexa, hoxe Ana Fernández, especialista do Servizo de Oncoloxía Médica do CHU. Un forte aplauso para ela. Pero aínda temos que esperar un ratiño a entrevistala, que o vou facer con moitísimo cariño e moito amor, porque tamén é unha gran amiga. E agora estamos xa. Aínda non estamos, estánse preparando, porque o seguinte desfile é o desfile de Aula F. Non? Cal? Sneaker. Espera. Teño aquí unha aliada boa. A ver... Sneaker. Efectivamente, Sneaker 2. Ademais non me cambiei. Non me dou teño que levar outro vestido, que pasa que non sei cando me vou cambiar. E non me vou cambiar aquí diante vosa, claro. Xa estamos preparadas? Listas? Moi ben. Desfile de Sneaker número 2. Quinto desfile. Deseños con identidade propia para un estilo urbano, sport, con un punto moi chic. Isto é máis é o que podes atopar na nosa pequena gran tenda.
Desfilan Cris Pérez, Laura, Lucía, Malen, Nerea, Sandra Campo, Sara Quiroga e Uxía. Ao piano Elsa Pérez co tema Married Light the Up, de Michael Giacchino. Un forte aplauso para todas elas. Moitas grazas. E imos xa co sexto desfile. Desfile Aula F, agora sí. Imos ver unha mostra de todo o que aprenden as nosas alumnas e alumnos nas clases de costura para diario, festa ou tradicional. Adiante música. E aí vai o Genaro co broche de ouro. Desfilan Cris, Diana, Jenny, Luz, Lama, Genaro, Olga, Sara e todas as que colaboran na Aula F. O piano, Cecilia Guerra co tema Sonata Opus 151 de Diabelli. Un forte aplauso para todas elas. When
Ben, agora teño que dicir que este estilismo que me arrastra un pouco de Teresa Quintana, Atelier, que está pintado polo meu irmán Javier. E agora sí, imos recibir a unha persoa moi especial, a doutora Ana Fernández Montes, especialista do Servizo de Oncoloxía Médica do CHU. Que coordina actualmente a elaboración da nova Guía Nacional para o Diagnóstico e Tratamento do Cancro de Esófago. Pero, ademais do seu enorme labor profesional, para moitas persoas é tamén un exemplo de compromiso, humanidade e cercanía. Para min, ademais, é unha gran amiga. É unha honra poder compartila hoxe con todas e todos vós. Un forte aplauso para a doutora Ana Fernández Montes. Ela ten moita vergonza. Ben, agora eu voulle facer unha serie de preguntas que seguramente, prestade atención porque nos interesan a todos. Vou comezar pola vocación, porque seguramente a ti fixeronche esta pregunta xa un montón de veces. Que foi o que te levou a dedicarte a oncoloxía? Bueno, a ver, os que me coñecedes, moitos veciños da vía, o primeiro que me gustaría é agradecer a organización, a iniciativa, non? Está claro que estas pasarelas para o cancro son fundamentais, os recursos son fundamentais. Agradecerte a ti, Elena, non? Ao Concello e a todos os equipos que axudan, non? Realmente, eu sempre quixen ser médico, tú que me coñeces dende cativa, sempre quixen ser médico, e eu nunca quixen ser oncóloga, porque a miña familia morre de cancro, a miña mãe lle morreron os pais novos, e, sen embargo, a última rotación de oncoloxía de sexto de carreira, rotei con nenos que tiñan cancro. E entón aí dixen, bueno, quizás eu poda aportar algo aquí, quizás podamos ver cambiar a historia. Eso foi o que me motivou, foi a última e non me gustaba nada a oncoloxía. Creo que hoxe non sería outra cousa. Maravilla. Sí, un forte aplauso porque, carai, ven para aquí, non escapes, non escapes. E que crees que espera hoxe un paciente da súa oncóloga ademais do tratamento? Bueno, eu creo que o tratamento é fundamental, que estemos o día, pero é fundamental acompañar o paciente, acompañar a familia, sentirlle que lle importas, obviamente o paciente che importa, senón non o farías, os oncólogos temos un perfil, somos todos bastante parecidos, e eu creo que é fundamental o apoio, que non se vexa que está desamparado, que saiba que vas a estudialo, que o vas a apoiar, que vas a facer todo o que este nas túas maus, non? Entón, creo que é fundamental. Ben, agora imos cunha pregunta de investigación. Como decides que liñas de investigación merecen ser exploradas? Realmente, iso é difícil de contestar, non? As liñas de investigación. Digamos que a investigación ten varias fases, non? Dende a fase máis preclínica que dicimos, que en ratóns, cultivos celulares, hasta unha parte que é a investigación con fármacos, non? Digamos que nos en Ourense, por exemplo, para ser prácticos, únicamente xa collemos as moléculas, medicamentos que están moi rodados, non? Que sabemos que son eficaces, que aumentan a supervivencia, que aumentan a tasa de respostas, e esas son as liñas, non? É difícil, o principal traballo non cae nos oncólogos, ven da mão dos biólogos, non? Dos farmacéuticos, e é difícil seleccionar. Nos, digamos que xa nos incorporamos máis adiante. Sempre temos que ter unha hipótese, unha pregunta clínica boa e intentala contestar, non? E iso non. E que papel terá a inteligencia artificial na oncoloxía? Realmente, na oncoloxía, a hora de automatizar procesos, para a nosa consulta diaria vai nos axudar un montón, a hora de estudiar vai nos axudar un montón, pero sempre a pregunta é, poderá sustituir a un médico? É casi imposible. Ramón y Cajal dicía, non hai enfermedades, hai enfermos, e sempre temos que mirar os enfermos, porque cada un é diferente do anterior. Entón, axudarános, fará que economicemos mellor o traballo, pero é difícil que o sustitúa.
E sobre todo cos cuidados, non? Vale, e que terapias crees que dominarán a próxima década? Terapias. Bueno, por suposto, nos asistimos a quimioterapia, unha cinca quimioterapia, logo viñeron as terapias dirixidas, tú tes unha alteración e douche unha pastilliña, logo chegou a inmunoterapia, e agora mesmo estamos na época dunhas drogas que se chaman anticuerpos conjugados, anticuerpos biespecíficos, que son mezcla de quimio e inmunoterapia, mezcla de quimio e un anticorpo, e iso vai a ser o que estamos desarrollando ahora e o que empezará a partir do 2030 a recorrer o camiño. E cal é hoxe o maior desafío na oncoloxía? O reto é, xa conseguimos curar cánceres, eu teño a sorte de que xa vin cronificar o cancro, eu levo 22 anos, e sí que é verdade que antes é unha enfermedade necesariamente mortal e agora é crónica en moitos dos casos. Entón, o desafío será seguir investigando, seguir manexando o número crecente de pacientes. Se estima que o cancro xa é en moitos casos a primeira causa de morte no mundo, é unha enfermedade que a 2 de cada 3 aquí a vamos a ter por características genéticas, e o desafío será como conseguir manexar eso, como educar máis a población para que teña a prevención, se adir aos programas de cribado, como consigamos investigar, non? Entón, son moitos retos, non? E a sanidade que, por desgracia, non está como nos gustaría. Preocúpache, acabas de dicir un pouco, preocúpache a desigualdade no acceso aos tratamentos innovadores? Bueno, un problema en Galicia non o temos un programa específico onde cando se aproba algo en Europa nos en Galicia temos acceso, pero sí que é certo que en outras comunidades españolas non o teñen, non? E logo esta sanidade pública non vale para todo o mundo, entón aí a única solución é investigar e aderirse a programas de investigación, é a única solución. Bueno, isto vai moi rápido, casi non respires. Non, está falando de cousas moi interesantes. Como lle explicarías a un paciente a importancia de participar nun ensayo clínico? Claro, o sea, é moi sinxelo, non? Se tú sigues sempre facendo o mesmo, non cambia a historia, non? Non cambia, se todos facemos sempre o mesmo, non cambia, non? Entón, un ensayo clínico no que se nos ofrece participar, en teoría é unha molécula que xa demostrou eficacia e que te podes beneficiar antes e que aparte tú te beneficias, pero colaboras con algo moito maior. Por que nos poñemos inmunoterapia? Porque no ano 2010, 2011, 2012, xente colaborou nos estudos de inmunoterapia. É algo que se aplica ahora e que na mitad dos melanomas se curan a inmunoterapia. Entón, realmente é fundamental para seguir avanzando, é bo para o paciente, estás máis vigilado e é o futuro, non? O sea, eu non lle vexo ningún pero á investigación. Ben, e agora, que significa para ti liderar hoxe un grupo de investigación? É unha tarea moi complexa. A ver, eu, xa sabedes, lidero as guías clínicas, grupo de investigación de tumores digestivos, grupo galego, é unha tarefa, hai amigos aquí, moi complicada porque é difícil conciliar a vida familiar, a vida persoal e implica un desgaste de traballo moi grande, tú o sabes, non? Que significa un sacrificio, logo significa lidiar que cada un somos diferentes, os grupos son heterogéneos, benvida a heterogeneidade porque eso fai o que avancen os grupos, as personalidades son diferentes, logo o reto é ter novas ideas, adquirir presupostos para novos proxectos de investigación, o que estás facendo nesta gala, eso é un reto, non? Entón é complexo, pero bueno, camiñamos o camiño como podemos. E agora podo facerche unha pregunta persoal? Que caso clínico che marcou especialmente? Bueno, isto é un caso que non creo que ninguén nin os meus pais saiban. Bueno, un rapaz hai moitos anos que se chamaba Marcos e outra rapaciña. A ver, hai dous casos que me marcaron. Unha foi unha nena que faleceu con 2 anos, non? En hematoloxía, entón eu ver o sufrimento deses pais, creo que foi o que motivou que eu fose oncóloga, unha parte, Diana. E logo outro rapaz que era un pouquiño máis maior que a min, cando eu me formei en Santander, que realmente
a implicación. De feito, chorei, me dixeron, me rifaron porque non podía empatizar tanto. E este rapaz, Marcos, moi noviño dun cancro de pulmón, destes que non esperas, marcoume especificamente a seguir camiñando o camiño. Realmente, se me faz recordar, me recordarei deses dous rapaces sempre. Que bonito, Ana. Por último, sí, un forte aplauso. E por último, houbo algún fracaso que che ensinase máis cun éxito? Por suposto, por suposto. Bueno, na oncoloxía e na medicina en xeral, a medicina non é unha ciencia exacta, non é un máis un, e moitas veces, pois, os oncólogos sempre somos moi de perseguir, de pelexar a que non se debe utilizar un lenguaxe bélico cos nosos pacientes, non? Pero intentalo todo, non? E hai ocasións nos que dis, temos que operarte, con isto podemos curarte, e a xente falece. Entón, digamos que teño casos nos que ti persigues que a xente vaya mellor, porque hai opcións de curación, que as cirurxías de rescate, como lle chamamos nós, e falece. Entón, eso dis en que nos estamos equivocando, que nos está quedando atrás. Ou xente que incluso metes nun ensaio clínico dicindo vas a recibir o mesmo tratamento que a priori tú consideras que vai ser o mellor tratamento e ves que non responden e dis que está pasando, non? É un fracaso para nós. Os oncólogos o vivimos como un fracaso, é doloroso, pero axúdanos a emprender. Que está pasando? Hai que pensar que pasa. Bueno, outra, a última. Que legado, bueno, eres xoven, non? Pero que legado che gustaría deixar na oncoloxía? Bueno, eu legado non. A miña cousa é que oxalá poida seguir colaborando ca investigación, oxalá poda seguir cambiando historias, non? Xente que non se podía curar e que os proxectos de investigación ou triplica a supervivencia ou incluso se cura. Entón, eso é o que quero para a miña terra, para a miña xente, para a miña provincia e continuar nesa liña, que eso é o que quero para mí. De feito, non me quero ir. Un forte aplauso para a maravillosa Ana. E agora xa imos co terceiro bloque de sorteos e o último. Sí? Está? Eu teño o terceiro grupo, sí? Vale. Agora vou a ser eu quen elixa. Así por aquí, é que casi non dou andado. Podes vir ti? Moitas grazas. É padrino! Como te chamas? Jorge. Moi ben, Jorge, pois tes que remexer na urna, mirando para o público. E imos co primeiro agasallo de Óptica Alaricana. Non sei se estará aquí María. Se non está, entrega a organización. E o número premiado é 1089. 1089. Aí está. Un forte aplauso. Óptica Alaricana. Entrega a organización. Moi ben, sacamos outro. Comprobamos o número. Sí. O segundo agasallo corre a cargo de Madejas Tejerlo. O número 1177. 1177. 1177. Alguén ten o 1177? Moi ben. Outro. Repetiu. Sí, non? Mira que ben. Repetiches. Madejas Tejerlo. Moi ben. Outro. Este agasallo corre a cargo de Trapiños Allariz e entrega a organización o número 104. 104. 104.
104, sí, aí. Moi ben, un forte aplauso. Agasallo Trapiños Allariz. Moi ben. Para aquí. Moi ben, comprobamos o número. Moi ben, sacamos outro número, Jorge. Este agasallo corre a cargo de Contempo. Entrega Andrés e o número é 307. Di que non. Entrega a organización. Vale. 307. O número 307. Está o número aí de 307? 307? 307. Mirade ben os números 307. 307. Non hai? Pois entón imos sacar outro. Moi ben, Jorge. O 394. 394. Ah, mira que ben. Pois levas un premio de Contempo. Un forte aplauso. Moi ben. E agora sacamos outro número. O agasallo corre a cargo de Elen Aramburu e entrega Elena. O número é 338. 338. 338, ai, sí? 338. Margarita. Ah. 338, moi ben. Home, Marián, que ben. Moi ben. Agora seguimos outro agasallo que corre a cargo de Tocador de Anabel. Entrega Anabel, non? Sí? Ah. E o número é 1153. 1153. 1153. Sí? Non? Outra vez? Mima. Pero cantas rifas compraches? Jesús. Moi ben. Que sorte. Estos premios que é de Valencia, ella. É de Valencia. Ah. Ti eres de Valencia. Ah, e ti tamén. Bueno, un forte aplauso para Valencia. E agora seguimos. O premio vai ser do restaurante O Xardín. Non sei se está Carlota aquí. Estás? Ah, estás... Jova. E o número é 148. 148. Alguén ten 148 premio do restaurante O Xardín. 148. 148. Veña, moi ben. Un forte aplauso, moi ben. Entrega a Carlota o premio. Outro máis. Marián, que? Moi ben. Imos por o 8º premio do terceiro grupo de sorteos. Esta vez corre a cargo de Punto e Aparte e entrega a organización. O número é 1839. 1839. 1839. 1839. Ten alguén ese número? 1839? Non? Pois escollemos outro.
ver, outro. O 721. 721. 721. Non? Sí? Sí? Moi ben, un forte aplauso. 721. Un agasallo que corre a cargo de Punto e Aparte e entrega a organización. Só faltan 2 premios. E seguimos co agasallo de Snickers número 2. Sacamos número. E o número é o 58. 58. 58. 58. Ninguén ten o 58? Non? Pois sacamos outro número. Sí? Sí? 58? Moi ben. 58. Un aplauso e entrega. Como te chamas? Carlota. Carlota. Moi ben. E agora o último que o entrega a Cristina do Concello de Allariz. De novo, a ver, o número é o 365. 365. 365. Alguén ten este número, 365? Non? Sí? Pois vente por aquí. Un aplauso. A foto, no fotocall. Sí? Non, vas ao teu sitio. Ben, agora eu non sei se... Sí, agora imos a ter aquí a Germán Rodríguez, presidente da Asociación Española contra o Cancro. Ourense, un placer. Que tal? Hola, como estás? Un placer. Igualmente. Bueno, eu o ano pasado non estiven, pero sí que vin o vídeo. Bueno, contanos para... Hai moita xente que este ano é a súa primeira vez, entón, contanos un pouco, coméntanos, eu quería que comentases que tipo de ferramentas ofreces a xente diagnosticada de cancro e se van tamén os que os coidan, os coidadores, que tipo tamén de ferramentas ou de apoio podes dar? Un inciso, ti non estiveches o ano pasado, eu tive a sorte de estar os tres. Estaba pensando ahora que non sei se poderá haber un cuarto, que non sei se entraremos. Que isto é, a verdade é que cada ano que pasa é un exitazo e o primeiro é felicitar a toda a organización, desde logo, por este traballazo que me consta, porque falábamos con Teresa que a cuarta edición comeza mañá, entonces isto ten moitísimo traballo, non? E a maneira de involucrarse todo o comercio, toda a sociedade civil, as institucións, é maravillosa, non? Non somos o beneficiario, estaba escoitando a Ana con atención, coñezo perfectamente o seu perfil, a súa profesionalidade. Se me permites, a pregunta está moi orientada, pero eu me gustaría que a xente soubera que a Asociación Española contra o Cancro, entre outras cousas, o que permite, porque ela definiu moi ben, as dificultades que teñen para compaxinar o seu día a día de traballo coa investigación, porque a investigación non é obligatoria, porque eles queren investigar, e non hai fondos para poder investigar. Nós somos a entidade que dedica máis fondos, a entidade privada que dedica máis fondos á investigación. Temos a sorte, e moitas veces non nos damos conta,
de que buscamos xente que destaque en sectores que moitas veces nos interesan máis porque os vemos na televisión, fútbol, etcétera, etcétera, pero temos auténticas patanegras en investigación en Ourense. Ana é un exemplo, dende logo, está o Grupo Gíodo, co doutor Joaquín Cubiella, e nos estamos traballando mano a mano para que eles teñan recursos para poder investigar, porque é fundamental. Non podemos ter máis Helenas e máis Marinas. Polo tanto, esa é a nosa misión, e isto provoca que vos sexades parte da solución, porque con esta participación, e co pouco moito que aportamos, o primeiro que temos son fondos, que son importantes, pero o máis importante, sobre todo, é a visibilidade. Que a xente saiba que hai servizos e axudas gratuitos, non fai falla ser socio da Asociación Española contra o Cancro para chamarnos e ter unha axuda económica automática, préstamos de material autoprotésico, acompañamento, que é fundamental, posibilidade de ter un terapeuta psico-oncolóxico, fundamental. Estamos, dende o principio, ali no hospital, con nosa xente acompañando, dende o diagnóstico, que tamén é importante. En definitiva, somos a asociación que está en todo o camiño, está ata o final, ata, agora tamén, a supervivencia, que é o máis importante de todos. Por lo tanto, descoloqueite coas preguntas, pero quería simplemente comentar isto. Non, porque creo que é o foco fundamental do que hoxe nos ocupa. Isto é un evento que en favor da Asociación Española contra o Cancro. Con este evento quero que saibades que sodes parte da solución e que eu estou orgulloso, desde logo, como voluntario, presidente da asociación e, sobre todo, como veciño de Allariz. Sempre o digo, estar en moitos sitios é complicado, pero aquí intento non fallar porque estamos na casa e quero sempre agradecer a participación de todos e todas, porque creo que Allariz, decíamos o ano pasado, é un exemplo en moitas cousas, pero sobre todo por eventos como este tamén en solidaridade. Por lo tanto, gracias por contribuir á solidaridade, á humanidade e á loita contra o cancro. Moitas gracias. Moitísimas gracias. Moitísimas grazas. E agora tócalle o turno o desfile de Ecobiocha. Estades preparadas, música? Para esta colección traballamos con tecidos naturais, con estampación botánica, unha colección que segue a nosa filosofía da perruquería e dos xabóns artesáns.
Desfilan Inés, Laura, Malen, Nadia, Sara Quiroga, Sheila e Cecilia. E o piano Estela Basalo co tema Apologize de Timbaland. Moitísimas grazas. E agora imos co octavo desfile, o desfile de Mamá Sara. Podedes pasar? Pezas únicas creadas con tecidos naturais, recuperados e o agarimo de quen cose lembranzas coas mans. Maravilloso. Desfilan Cris Pérez, Diana, Jenny, Lucía, Nerea, Pati, Uxía, Sara e a Mariñeta. O piano Moraima Varela co tema River Clowns in You de Giruma. Estamos chegando xa casi ao final. Quedan tan só 2 desfiles. Moitas grazas. Estades preparadas? Sí? Estamos? Bueno, ainda falta un pouquiño, hai que esperar. Si queres podes tocar así para amenizar un pouquiño. Sí? Sí,
Non vou cantar, que canto fatal. Falta un pouquiño. O ano pasado fixeran unha especie de... Bueno, fixeran un parón, non? De 5 o 10 minutos, un descanso. Pero, bueno, iso tamén é así. A música de fondo, sentados, escoitando. E agradecendo a participación de todas as persoas e todos vos, porque se non estiverades aquí non podería facerse esta pasarela solidaria a Llariz. E agora imos co desfile de madejas de Gerlo, tinturas naturais para fíos que convertimos en pezas especiais, versátiles, cómodas, agarinosas e con deseños diferentes. Podedes pasar. Un forte aplauso antes para ela. Moitísimas grazas. E agora, adiante.
desfilan Alexis Pavas, Diana, Laura, Luz Lama, Malen, Nadia, Sandra Campo e Sara Quiroga. O piano, Isabel González con Widow Chain de Scorpio. Moitísimas grazas. E agora sí, imos amenizar a velada cunha peza e tamén co DJ. Como te chamas? Casta ou Andrés. Andrés. Agora sí que vai haber un pequeno descanso, vale? Porque as modelos que acabaron de desfilar teñense que cambiar, vale? Un pequeniño descanso. Moitas grazas. O descanso era pequeno. Podedes volver, que xa só queda o último desfile. A xente que está fora que volva a entrar, que xa só queda o último desfile. Por favor, ocupen os seus asentos de novo. Xa vos podedes sentar de novo, por favor. Que xa están preparadas as modelos para o último desfile que corre a cargo de Teresa Quintana Telier. Por favor, silencio, que xa estamos co último desfile que corre a cargo de Teresa Quintana Telier. Branco e negro, equilibrio de contrastes nesta costura de autora, con bordados feitos a man, usando técnicas tradicionais cunha visión actual.
E agora pechamos o desfile con Uxía, que desfila con Andrade, unha colaboración que xunta o deseño, a moda, a escultura, a madeira e o metal. Maravilloso. Desfilan Cecilia, Cris Pérez, Jenny, Lucía, Nerea, Pati, Sheila e pechando o festival, a pasarela, Teresa Quintana Atelier. A alma mater deste proxecto, xunto con Olga Ferreiro. Un forte aplauso para todas elas. Olga. Un forte aplauso para todas elas. Grazas a perruquería, maquillaxe, modelos, voluntarios, patrocinadores, marcas, Gusi Streaming, Concello de Allariz, Ana Montes, Germán Rodríguez, moitísimas grazas, público maravilloso de Allariz, os músicos, o DJ e a Escola de Danza Valladere. Moitísimas grazas. E ata o ano que ven. Podedes desfilar todas. Olga falle entrega a Tere dun ramo de rosas. Moitísimas grazas a estas dúas mulleres, bravas, fortes, valentes. Moitísimas grazas. E para o público tamén. Por favor, que veñan todos os da organización para facer unha foto no fotocall.